A oficina de Smart PM en Barro leva 2 anos de intensa actividade. Despois de ter superado todos os rexistros no 2020, o Servizo de Acompañamento Tecnolóxico Empresarial da Deputación de Pontevedra arrancou 2021 excedendo xa as cifras do ano pasado. Iso si, o programa tivo que adaptarse á nova realidade, ofrecendo a súa formación agora en formato virtual. A base ou a riqueza dos talleres é a práctica. E ao final adaptaron un pouco todos os itinerarios e, francamente, nos comentaba que han sido moi exitosos os itinerarios, moitísima asistencia e que agora, estamos un poquinho a la espera de que isto mellore para poder probablemente ir a un formato mixto. Esa idea, se a situación sanitaria o permite, esta mañá a deputada provincial mantivo unha reunión con responsables da Smart PM para coñecer as súas necesidades máis inmediatas. Salientou o crecemento constante tanto na asistencia aos obradoiros como ás sesións de asesoramento individual. Estábamos cerrando un itinerario de 8 sesións e despois enseguida ofrécese outro taller que se chama taller e que parece algo moi sinxelo, pero que é un itinerario de diferentes sesións, son longas, é dicir, que a xente participe en sesións formativas de longo recorrido demostra o interese. Unha formación constante que chegou xa case a 150 PMs procedentes de toda a provincia cun obxectivo claro. Acercar todas estas tecnoloxías disruptivas ao empresariado e, sobre todo, as pequenas empresas, os autónomos, para que teñan esa primeira toma de contacto e podan probar que realmente estas tecnoloxías poden aportarles valor á súa actividade e dese xeito xa acercarse despois a unha inversión ou xa implementar realmente con certa seguridade. A pandemia multiplicou a asistencia aos obradoiros de formación no punto Smart PM de Barro. Durante o ano 2020 rexistrou asistencia de máis de 520 persoas aos 40 obradoiros celebrados, un 65% máis. O ano 2021 botou a andar xa con máis de 370 persoas participantes a data de hoxe, o que anticipa un forte incremento no balance anual.